Moi boas a todos e a todas. Hoxe estamos nun novo episodio do podcast LCD. Xa vamos polo episodio número 10. Hoxe é un día moi especial porque contamos cun convidado de referencia no eido do turismo como é Guido Álvarez Parga. Guido Guía, benvido. Moitas grazas, Carlos, faime moita ilusión estar aquí. Pois a nós tamén que teñas con nós neste humilde sitio no que xa contamos con máis de 2.500 suscriptores na nosa canle de YouTube. Estamos moi pretiños xa das 20.000 visualizacións nun espacio que exclusivamente en galego, na nosa lingua, non? Da nosa Galicia, que para nosotros é un gran honor poder defendela e divulgala desde este espazo. Hoxe deremos un pasiño máis contigo. Falamos de Galicia, pero tamén falamos de máis alá do Océano Atlántico, non? Falamos da Argentina, porque ti eres unha persoa con ascendencia, né? O teu pai argentino, sei que ese mestizaxe, esas raíces crean unha mistura na túa forma de traballar que enriquece moito teu periplo profesional, non? Podemos falar un pouquiño delo? Sí, bueno, en xeral encántame sempre toda a perspectiva que faz do meu traballo, todos os consellos que me levas dando durante anos, agradezoxe un montón públicamente aquí, Carlos. Gracias. E coincido moito, gústame que fagas esa visión do que é a miña mistura, digamos, non? Porque aínda sendo unha persoa, creo que máis arraigado imposible, non? Que son moi arraigado a Lugo, a Galicia en xeral, pero é certo que ese lado internacional e sobre todo con Argentina, sendo meu pai argentino, sendo un país tan paixonal e tan relacionado con Galicia, creo que aí se xera unha multiplicación moi interesante que logo, bueno, se sumaría a todo o percorrido que fixen vivindo noutros países, viaxando, e creo que, sen dúbida, toda esa vivencia persoal inflúe moitísimo no meu traballo e coincido en todos os apuntes que faz nese sentido. Creo que o lado argentino está moi presente no proxecto Guido Guía e as experiencias en Italia, Francia, Alemanha, Inglaterra vivindo e logo as viaxes en xeral, pois tamén. Para unha persoa graduada en turismo como a ti, que exerces como profesor en turismo, o teu eido profesional é o turismo, que é o que leva a túa persoa a dedicarse a este sector con tanta paixón? Pois foi un descubrimento relativamente tardío e ao mesmo tempo non tardío. Os 18 anos foi, non? Foi no momento de rematar segundo de bacharelato, despois de ter feito o bacharelato de ciencias e ademais o mixto aquel que había de química, física, matemáticas, debuxo técnico, é dicir, o combo total, non? Non se me daba mal de todo, pero non me atopaba apaixonado polo que estaba facendo, así que na procura de camiños vitais fun a orientadora do Instituto de Ollos Grandes aquí en Lugo, que é onde estudei. Fixen un test de orientación e saíron varias posibilidades. Hai INEF, seguro que polo meu gusto polo deporte, comunicación e xornalismo, un pouco, creo que pola miña natureza e tamén pola influencia dos meus pais, miña nai profesora de historia, meu pai xornalista, e logo apareceu turismo, que era unha carreira que eu nin sabía que existía, pero que eu directamente relacionei co meu gusto por viaxar, polo mundo en xeral, foi como un convite no momento exacto para iniciar un camiño no que levo xa 21 anos xa, 21 anos levo no turismo. A túa carreira profesional tivo o seu paso por Europa, non? Por Londres, onde tiveches no Museo Benjamin Franklin House ou nunha consultora en Nantes, non? Todo dentro do eido do turismo. Unha vez dando ese paso, como ao reorientar a túa carreira profesional en Galicia, cal era a visión que traías e como bicho o panorama na nosa comunidade autónoma? A ver, eu creo que todas esas experiencias que vivín fora, tanto esas profesionais como as académicas en Italia, Francia, Alemanha, Inglaterra, como dicía antes, o que me fixeron é unha persoa máis internacional en xeral, non? Tanto polos idiomas como polas experiencias.
habitueime a relacionarme con persoas do mundo na miña vida cotiá. Isto mantíveno cando volvín a Lugo, acudín aos mesmos espazos que acudía cando vivía fora, acudín aquí, tratei de potencialos tamén, como o intercambio de idiomas e outro tipo de encontros culturais internacionais que temos na nosa cidade, somos afortunados de telos. Foi unha plataforma moi importante para min a hora de socializar e de desenvolverme profesionalmente, e máis alá delo, o dito, creo que a experiencia persoal influiu un montón porque axudoume a poñerme na pel das persoas que chegan novas a un lugar, que teñen interese de descubrir, así que diría con claridade que dende que volvín a Lugo estou moi relacionado tanto co estudantado internacional como co colectivo inmigrante en xeral, no? Con xente de todo o mundo que ven a Lugo e que eu trato de potenciar iso. Bueno, primeiro por unha cuestión humana e despois por unha cuestión de que creo que agranda a cidade, claro, agranda a mirada da cidade, as perspectivas, e temos un Lugo mellor dende que hai máis persoas do mundo aquí. No ano 2019 nace o proxecto Guido Guía. Un proxecto, como falas, como eu creo, de convivencia, con moitos sectores, con moitas persoas, que dende logo debeu ter uns comenzos que deberon ser un auténtico reto, non? Como valoras ti agora? A verdade é que é impresionante, encantaríame en algún momento no que poda pausarme e ter tempo para contar en profundidade todas estas vivencias. É impresionante porque nunca imaginei vivir todo o que sucedeu, non? Foi sorprendente no bo sentido para min, non porque non crera no meu potencial, nese sentido, por sorte, a autoestima sempre tiven, que tamén sempre falo do importante que é, no? Coidar a autoestima, as persoas, etc. Pero sí que me sorprendeu positivamente porque sucederon cousas que, insisto, non imaginara nunca, non? Ao principio, xustamente, quizáis o máis difícil foi esa exposición tan rápida e tan potente que tiven, e novidosa, así que tiven que aprender moito a xestionar esa parte. Sobre todo, bueno, nese inicio foi moito máis difícil porque a xente aínda non me coñecía, moitísima xente, e non sabía un pouco de que ia eu, non? O sea, cual era o meu obxectivo. Hoxe en día eu creo que a xente xa me coñece, en xeral, a xente de Lugo, incluso en Galicia tamén bastante xente do turismo me coñece, e entenden xa o meu proxecto, e creo que xera unha simpatía, porque non por nada, pero un proxecto en positivo, sin meterse con ninguén, e buscando cousas boas para o mundo, vaya. De feito, Guido Guía foi moi popular por ofrecer rutas turísticas alternativas na cidade dentro do programa O Lugo Menos Coñecido. Como foi a recepción da xente a esta iniciativa e como ves a súa evolución ao longo do tempo? Pois encántame esta pregunta porque conecta co meu lado de turismólogo, que sempre me gusta reivindicalo porque é certo que a xente me coñece como guía e coñece quizáis menos esa parte que traballei moito noutros momentos, pero ahora estar centrado nesto de guía coñécese menos. Eu estudei un máster en planificación turística, outro en xestión de paisaxes culturais, e iso deume unha visión do turismo que tratei de aplicar, trato de aplicar sempre no meu traballo. Así que cando me fixen autónomo, comecei o proxecto Guido Guía, tiven esa idea do Lugo menos coñecido, que por certo inicialmente era o Lugo máis descoñecido, pero o presidente da Asociación pola Defensa do Patrimonio Cultural Galego díxome: oye, pois podía ser mellor o Lugo menos coñecido, e tivo razón, tivo totalmente razón, triunfou esa idea, e de feito é unha idea que sostiven no tempo ata o momento actual. É certo que empecé en Lugo Cidade, ensinando aspectos menos coñecidos da cidade, como a arte urbana, o barrio do Carme, a contorna natural, detalles así, e hoxe en día estendino pois, a toda Galicia, sobre todo a provincia de Lugo, a tratar de amosar non só lugares menos coñecidos, senón tamén aspectos menos coñecidos ou recursos menos coñecidos. Se digo almohadilla Lugo Patrimonio Mundial, de que estamos falando? Estamos falando tamén dun tema que sí que é certo que me axudou un montón
a darme a coñecer sin eu buscalo, porque non era o obxectivo inicial desa campaña, pero é certo que foi moi popular, sempre recordo o dato porque fora destacado, nos 6 primeiros días do lanzamento do hashtag, máis de 3.000 persoas só en Twitter, daquelas Twitter, mencionaron Lugo Patrimonio Mundial, que era algo moi especial, digamos, que sucedera así, aparte deportistas, políticos, persoas relevantes a nivel estatal, diría, así que aquelo foi un boom que logo tivo moitos capítulos, pero sí que moita xente me coñece polo tema de Lugo Patrimonio Mundial, non sei se máis ou menos que polo Lugo menos coñecido, pero anda por aí. E creo que é importante esa campaña porque nunca podemos deixar de recordar a importancia que ten a arqueoloxía e o patrimonio para Lugo, non? Aínda que xa teñamos patrimonios mundiais recoñecidos, a aspiración a que todo o centro histórico da cidade sea recoñecido pola UNESCO, eu creo que máis que xusta, sobre todo tendo en conta outras cidades que son patrimonio mundial e coas que Lugo non me gusta falar de competitividade, pero que Lugo está aí nese club, ten que estar nese club e temos que conseguilo en algún momento. Ese é un precioso alegato, poñendo a Lugo donde debe estar. Creo que sí. Eres colaborador, divulgador cultural en distintos medios. Medios de soporte físico, papel, radio ou medios en soporte digital. Cal é o valor, a importancia da divulgación dentro do teu proxecto? Moitísimo, eu diría que moitísimo. Alégrame moito nese senso ter tido sempre o meu pai cerca, porque é unha persoa que sempre me estimula nese sentido. Enviámoslle un mensaxe a Manuel. Bueno, pois o agradecemento de sempre, non? En todas as ocasións agradezo ao meu pai pola influencia que ten en min. Sempre digo que Manuel é o guía de Guido, non? O sea, Guido guía, ele é o guía de Guido, non? E sempre me axudou moito a apuntalar partes da miña persoa, do meu ser profesional, digamos. E a parte da comunicación sempre a estimulou, de feito sempre me está con que teño que escribir máis, que teño que sacar máis fotografías, que lle gusta ese lado meu de fotografiar, porque é documentar ao mesmo tempo. Así que levo 12 anos publicando con regularidade en prensa digital, en todo tipo de medios, tamén en papel, no Progreso, na Voz de Galicia, en distintos medios, algo polo que estou moi agradecido porque foi para min sempre un soporte moi importante, non só para darme a coñecer, sino para reflexionar, porque cando escribimos reflexionamos moito máis, non? É moito máis profundo o asunto, é certo que non me teño que esquecer desa parte porque creo que a xente a valora e que é unha maneira de sumar máis al lado que fago como guía. Logo, seguimos ao tema redes sociais, que tamén vai conectado a comunicación, pois eso sí que creo que é evidente que é unha parte moi importante do meu traballo e cada vez máis, de feito, o camiño que estou emprendendo últimamente vai moi por ese lado, no? Do audiovisual, da comunicación, de intentar chegar o máis lonxe posible. Se hai algo polo que destacase porque fuche un dos pioneros en redes sociais, viche desde o primeiro momento a importancia desas audiencias digitais para poder ter eco, non? Para poder viralizar contidos e ideas, sobre todo conceptos, non? Que poden chegar a ser hexemónicos en determinado momento, non? Que opinas do estado actual das redes sociais? Encántame a pregunta tamén, porque é certo que agora penso moi a miúdo, non? Que totalmente, que levo nas redes sociais dende o seu inicio, sempre me gustaron, sempre me interesaron un montón e considero que, aínda que só sexa pola experiencia, algo delas sei, non? Digamos, non? Nos últimos, bueno, que diríamos, 20 anos ou máis levamos con isto das redes sociais, efectivamente, vivíronse moitos momentos distintos. Houve un momento no que dicía moito que se notaba canto de novata era a sociedade no asunto, no? Que estábamos todos moi verdes, mal utilizábamos moito as redes sociais. Eu creo que niso mellorouse moito, aínda falta moito por mellorar, porque un espazo perigoso, moitas veces, as redes sociais, pero creo que algo melloramos, eu ás veces o penso que debe ser por golpes que se leva a xente, no? Golpes de realidade, porque claro, cantos falarían por aí gratuitamente e levaríanse
respostas na súa vida, non? Que houbo e aínda hai moita impunidade nas redes sociais, non? Esa parte creo que moitas persoas sufrírona. Eu considero que non me tocou demasiado, aínda que algunha cousa vivín desagradable, que espero que non se repita, e creo, dito, que temos que estudar en mellorar moito aínda, sí, no tema das redes. Falando de valoración, aquí na túa cidade, falando do diario El Progreso, do que tamén nomeaches hai uns momentos, no ano 2020 fuche galardoado cos seus premios como Lucense do Ano. Fuche galardoado como Traveler Choice de TripAdvisor en varias ocasións. Que significa para ti ser recoñecido, ser premiado, e como afecta o teu traballo diario? Me imagino que será combustible. Totalmente, eu aí teño moi claro, para min é algo maravilloso, que estou orgulloso, que me fai ben, que agradezo. É certo que, por exemplo, que son os concursos, premios e todas estas historias, sei que hai moitas variantes dentro dese mundo, non? E haberá algúns que son mellores que outros, hai variantes por ese lado, non? Eu, no caso de Lucense do Ano ou de TripAdvisor, a mí faime moita ilusión porque eu non me presentei a nada, non? É dicir, que son recoñecementos que chegan de maneira natural, que nese sentido, non sei se os igual ou non, pero doulle moitísimo valor ao recoñecemento e ao premio diario nas redes sociais, de comentarios, de enerxía, de cariño da xente. Eso para min é un combustible xigante. Que pasa? Que o de Lucense do Ano son palabras maiores. Eso para min foi o máis grande que puiden recibir, porque eu son unha persoa moi arraigada a Lugo, que quero moito a miña cidade, a miña provincia, que a reivindico, que estou orgulloso. Entón, recibir ese premio foi moi especial, como dixen en algunha ocasión, o placer de poder disfrutalo cos meus pais sendo maiores, darlles ese regalo dese recoñecemento, pois foi moi especial. E o de TripAdvisor pois está xenial porque ao final ven das opinións de milleiros de persoas que falan en todo o mundo de proxectos turísticos, de aloxamentos, restaurantes, etc. Estar aí dende, creo que dende 2022, van 3 anos seguidos, pois faime moita ilusión tamén. Falando do turismo en Galicia, como ves a evolución nos últimos anos del? Cales crees que son os retos que nos venen agora a futuro? Pois, nese senso, tamén creo que podo falar con certa perspectiva, digamos, porque, insisto, levo 21 anos no mundo do turismo, así que vin certos cambios, tanto en Galicia como en Lugo, na provincia, etc. Eu diría que un dos cambios así moi notables é o feito de que Galicia é moito máis coñecida do que o era, Lugo é moito máis coñecido do que o era. Creo que axudaron moito as redes sociais, como en todo o mundo. As redes sociais beneficianlle moitísimo a lugares valiosos, como Lugo e Galicia. Son lugares valiosos que, na medida en que a xente os coñece, os valora. Entón, nese proceso, de maneira natural, as aspiracións son xigantes. Quero dicir, aquí, de maneira natural, fágase mellor ou peor, imos medrar. Eso está claro. Pero agora estamos nunha situación distinta, moi distinta. Hai 20 anos que, xa sendo máis coñecidos e funcionando mellor, cunha economía que roda máis nese sentido, temos que empezar a mirar como queremos planear o futuro. Ese é o gran reto que eu considero que ten Lugo e Galicia, que é buscar que non se saturen os lugares, buscar potenciar aqueles lugares que non están tan potenciados, e, como digo eu, animar a eses espazos que necesitan ánimo. Ves de cerrar unha moi bonita etapa na túa vida, atreveríame a decir, non? Cunha iniciativa que partía na Vía Cúnig, non? Recorrías a Vía Cúnig cunha serie de amigos e compañeiros e xente que se sumou a este proxecto. Foi unha oda ao patrimonio cultural, foi unha oda aos povos de Lugo, ao rural, e tamén foi unha oda un pouquiño a identidade, non? A identidade cultural lucense, a identidade cultural galega. Contanos
como foi esta experiencia? Pois foi incrible, a verdade é que superou altamente as expectativas que eu tiña neste asunto, porque foi totalmente espontáneo. Isto foi, bueno, no mes de novembro, creo, aproximadamente, cando saíron estes episodios de Xocas e Ibai facendo o Camiño Francés. Como teño unha gran amizade con Diego As, o autor do mellor mural do mundo do ano 2021, que eu sempre o remarco, non? Porque hai que dicilo 1000 veces, non? Pois falando con el, díxome, pois estaría moi ben facer algo así na Vía Cúnic, que eu teño aí varios murais, gustoume un montón a experiencia, podía ser divertido facela, compartir vídeos e tal. Madurei un pouco a idea, pareceume, bueno, xa me pareceu interesantísima de inicio, pero logo xa vin con máis claridade como facelo. Falamos con Javier Gómez Vila, que é o promotor principal da Vía Cúnic, decidimos anuncialo en redes e ver que pasaba. Entón, o dito, foi tan espontáneo e tan bonito todo o que sucedeu que, bueno, eso, moi especial. O asunto foi ese, anunciamos que facíamos a vía, que se animase quen quixera, e 12 persoas nos acompañaron as 5 etapas, dende Pedrafita do Cebreiro a Lugo, por as Nogais, Becerreá, Baralla, o Corgo. Ademais diso, cada día uniuse moita máis xente. Nos 2 primeiros días, os colexios completos de Pedrafita e as Nogais, aparte de máis xente, pero os colexios, todos os alumnos viñeron, todos os profesores, precioso. Logo uníronse panaderías, aloxamentos, restaurantes, todo tipo de emprendementos, de veciños, moi emocionante. Eu non agardaba que fose tan así que, bueno, non de casualidade, compartín máis de 50 vídeos en 5 días, é dicir, máis de 10 por día, Traballazo. Porque me parecía que había que compartir iso, ¿no? Darlle o protagonismo que merecía a cada unha desas persoas, ¿no? Así que, bueno, tratei de facelo o mellor que puiden, ter a Diego As e a Javi ao lado, pois impresionante, porque eran 2 patas valiosísimas, por un lado a arte, por outro lado o coñecemento histórico, que Javier Gómez Vila, parte do promotor, é historiador. Así que entre os tres creo que formamos un gran equipo, que seguro que repetiremos experiencias no futuro. Falando do Lugo menos coñecido, conectei no moito mentalmente cando a fixen. Antes non o pensei tanto, pero no momento dixen, isto é moi parecido ao Lugo menos coñecido, non? Son lugares cun potencial xigante que ese ánimo, como dicía antes, ese ánimo, ese empurrón, vailles vir moi ben no futuro. Seguro que celebraremos moitas cousas. Eu seguino, porque falamos previamente delo, quedamos en que terías que vir aquí en primicia a contalo, e aquí estás. E agora o que nos interesa saber é que se ven agora. Temos ideas, temos novas iniciativas, queremos spoilers do proxecto Guido Guía. Sí, pois hai varias novidades, varios spoilers aí. A ver, o principal é que eu levo dende o mes de novembro enfocado na creación de contidos en redes, cousa que antes facía de maneira natural, pero ahora é máis estratégico. Estou buscando, como fixen ao principio co tema de guía, no, das actividades, que o que facía era facer actividades, darlles visibilidade e a ver quen lle interesa e me chama. Pois agora un pouco mesmo no audiovisual, na comunicación, apunto a ese lado. Efectivamente, dende novembro ata aquí, pois chamaronme moitísimo da televisión, chamaronme de proxectos audiovisuais, e o galla que me chame moito máis porque me interesa, así que xa o digo, por si alguén lle interesa. Creo que poden darse sinerxías moi interesantes en todo isto, e o dito, camiño cara a ese lado porque creo que unha maneira moi interesante de medrar e de chegar a moita máis xente que como guía hai máis limitacións, porque teño que estar eu presente co horario limitado, etcétera. Coas redes e co audiovisual podese chegar moi lonxe. Logo, a outra novidade é que este 2025 chamáronme de bastantes concellos de fora da provincia de Lugo, que eso non se dera antes. Eu fixera actividades fora da provincia de Lugo, pero por conta propia. Ahora xa recibo chamadas de concellos de outras provincias, e, bueno, interesante tamén esa apertura. Pois é un futuro apaixoante a nivel laboral e de retos que hai que esmerarse e que hai que promocionar e que hai que traballar arreo polo turismo en Lugo e o turismo na provincia, turismo tamén para
diversos hitos de Galicia, como confirmas. Se chega unha persoa nova a Lugo e pregunta por Guido Álvarez, onde o encontraría? Pois probablemente polo barrio do Carme, que é o meu barrio, por aí perdido nas hortas milenarias ou bimilenarias que temos por ali. Probablemente tamén nalgúnha cancha de básquet da rúa, porque é unha paixón para min moi grande. E seguramente tamén, bueno, no centro histórico, en todo o patrimonio antigo, e no río Miño, que tamén é algo moi importante para min, identitariamente, en canto a raíces, sinto como algo moi meu. De feito, é un lugar ao que preciso ir de cando en vez, pois non sei, para desconectar, para conectar, para as dúas cousas, recargar non? as pilas. Exactamente. Bueno, Guido, pois hasta aquí chegou esta conversa. É un placer como amigo e como compañeiro esta batalla por dinamizar a nosa provincia, a capital, Lugo. Sobre todo, aparte de darche as gracias, pois eloxiar ese proxecto que levas a cabo, Guido Guía, un proxecto de convivencia, un proxecto de encontro, é un proxecto que merece a pena coñecer e descoñecer. Moitísimas grazas, Carlos, como che digo sempre, grazas por todo o teu apoio nestes anos, por aconsellarme ben, por darme ideas, parabéns por este espazo tan increíble que este podcast de todo o proxecto de Lugo Cultura Digital.